Bueno, evidente que el señor Rajoy ganó el debate, que el señor Rajoy actuó como presidente de gobierno y el señor Rubalcaba quiere confirmar poder ser o líder de la oposición en la próxima legislatura. Evidente que el señor Rubalcaba intentó preguntarle al presidente Rajoy. El señor Rajoy, o presidente Rajoy, intentó explicarle al señor Rubalcaba a sus dúbidas. Evidente que o señor Rubalcaba, conforme o que xa estaba previsto, non falou do seu programa, porque o seu programa é o que fixo durante os 8 últimos anos, e iso hai que ocultalo, e si intentou decir o que non vai a facer o Partido Popular, creando a confusión para algúns, creo que para poucos, de cousas que o Partido Popular non vai a facer. Cando un non ten un programa, o que ten que facer é intentar minusvalorar o programa do contrario. Pero eso acredita que cando un non ten unha proposta, sempre, sempre intenta demostrar que os demais as propostas que teñen non son correctas. Coñecendo os gobernos do que formou parte, coñecendo o papel de portavoz que fixo en momentos moi lamentables da democracia española, coñecendo a súa traxectoria nos últimos anos no goberno do señor Rodríguez Zapatero, quero dicirlle simplemente unha frase. O que nos dixo o señor Rubalcaba non cuela. Non cuela. Nin cuela a súa permanente insistencia dos fantasmas do pasado en relación coa educación, coa sanidade, coas pensións. Por tanto, hai un problema de credibilidade, hai un problema de que nadie pode ir contra os seus propios actos e o señor Rubalcaba é un personaxe coñecido na vida política española.